6.490 euros, 20 millóns de tapóns. Iso é xustamente o que precisan dende a Fundación Amigos de Galicia para axudar a Nair e a Álex. Ambos teñen parálise cerebral infantil e as súas familias precisan da axuda de todos para poder costear este tratamento. Nair, de 5 anos, non lograba poñer o seu corpo a 4 patas. O tratamento permitiu unha mellora notable nesta pequena. En estos 6 meses se vio una mejora importante, la niña no volteaba con mucha seguridad, ahora voltea para adelante y para atrás, se siente más fuerte con las piernas y entonces, pues gracias a los tapones y toda la ciudadanía que se están juntando y se están volcando, la niña pudo tener sus 6 meses. Ahora vamos a por otro reto, que vamos a intentar ayudar también a Alex, pues a que tenga su mejoría de calidad de vida. Y nada, animaros a todos a que sigan taponeando y a ver que... y mirar que Nair mejora, pues para nosotros como familia y como madre vemos que es una satisfacción. Dende a Asociación Amigos de Galicia animan a todas as familias que estean nunha situación semellante a de Álex e Nair que se poñan en contacto con eles para así poder axudalos o antes posible. Entón, bueno, tamén nos gustaría, xa que estamos aquí, solicitar que, bueno, que dita campaña teña máxima difusión para que se algún neno galego ou algunha nena galega en algún punto de Galicia pois precisa deste tipo de terapia, se poña en contacto con nós para poder chegar a máis nenos. Agora mesmo a Fundación Amigos de Galicia está respondendo, gracias á ciudadanía, moi ben e moi rápido a estas campañas, podemos aceptar novas solicitudes. Hai decenas de puntos de recollida na provincia. Poden comprobalos e informarse acerca deles na páxina da Fundación Amigos de Galicia. Agora o único que teñen que facer é colaborar e aportar o seu graíño de area, guardar o máximo número posible de tapóns e entregalos en calquera dos puntos que colaboran con esta campaña.